Ola a todos, benvidos a un novo episodio do En Vez da Páxina, este podcast de videocast no que falamos de libros, un podcast que normalmente cando facemos en castelán se chama El En Vez de la Página, pero hoxe imos facer un episodio en galego porque do que imos falar ten moito que ver co fútbol, co deporte e coa cultura e a historia de Galicia. Todo ten que ver cun libro que vende aparecer na editorial Galaxia de Vigo, titulado, e aí está, Manuel de Castro Handicap, Crónica dunha paixón. E o seu autor é o convidado do programa de hoxe, é pontevedrés, filólogo, mestre, traballa como corrector lingüístico, traducido para o galego unha novela de John Fante que a min me gusta moitísimo, que é A Irmandade da Uva, e publicou poemas e relatos en revistas e fanzines. Edita na Wikipedia en lingua galega dende o ano 2007 e ali colabora tamén na redacción de artigos enciclopédicos e con fotografías para ilustralos. E, ademais, padroeiro da Fundación Otero Pedraio, canta no grupo musical Columna Vegana e xoga, atención, ao fútbol gaélico, sí, ao fútbol gaélico no Auriense FG. Está neste Sintres na Coruña e chámase Adrián Estévez Iglesias. Adrián, benvido ao programa e moitas gracias por estar aí. Moi boas, moitas grazas polo convite, moitas grazas por darlle voz a Manuel de Castro Handicap. Pois sí, é un tema que a mí me interesa moito, pero antes de falar de Manuel de Castro Handicap, a min gústame moito o fútbol gaélico, Adrián. Eu vexo en YouTube en diferido os partidos da All Ireland, as finais, as semifinais, todo iso, porque é moi difícil aquí nos Estados Unidos atopar Claro. as retransmisións en directo. A min sempre me gustaron moito estes deportes británicos, irlandeses, gaélicos, o cricket, o fútbol gaélico, o hurling, todos eses deportes, pero ti xogas a fútbol gaélico, non coñezo a ninguén que realmente xogue. Teño que preguntarche iso para comezar. Como é que xogas o fútbol gaélico e onde? Pois comecei a xogar en Pontevedra no 2014, e nada, co equipo local, pois empecé a xogar a Liga Galega, e hai, no seu momento había como 12 equipos ou así, agora despois da pandemia hai algún menos, e aparte diso, pois xogamos o torneo ibérico nalgúna ocasión, e mesmo tive en ocasión de xogar algún torneo europeo, que é unha experiencia fantástica. É moi divertido, un xogo moi dinámico, hai moitísimos tantos, non é nada aburrido, pásase bastante ben, é un ambiente moi sano, moi recomendable, a verdade. Pero isto está promovido por algún irlandés que vive por aí ou ten que ver co esta idea das nazóns gaélicas tal e cual? O gaélico en Galicia naceu na Coruña, o equipo dali é os Fillos de Breogán, pois surdiu dun grupo de rapaces, concretamente un rapaz que viu de Irlanda, apasionoulle o deporte e decidiu organizar un equipo, comezou a estenderse a febre, Santiago de Compostela, Pontevedra, Vigo, A Estrada, un montón de equipos, e agora pois mantense, segue a haber a liga, tanto masculina como feminina, e a selección galega está indo a torneos e deixando moi boa pegada, xa está asentado, poderíamos dicir, fanse obradoiros en escolas, en institutos, para que haxa canteira, que siga a pelota rodando, coido que sí, que xa está asentado, e é curioso que noutras cidades como Barcelona, Madrid, Sevilla, o 90% dos xogadores son irlandeses que están vivindo ali emigrados e hai unha ou dúas persoas locais. En Galicia é ao revés, o 90% dos xogadores son locais e o mellor hai un emigrante que está ali de casualidade irlandés, flipa con que haxa un equipo de fútbol gaélico e, por suposto, métese. Pero xa che digo, en Galicia o 90% da xente, o 95% da xente é local e xa está asentado. E onde hai instalacións para xogar? Onde hai terreos de xogo de fútbol gaélico? Adáptase a campos de fútbol pola asociación. O único que compre modificar son as porterías que teñen forma de H, entón hai que prolongar cuns paus. Esos para os torneos máis, digamos, domésticos, para as ligas. Despois, cando hai algún torneo máis oficial, sí que xa hai porterías de seu coas medidas estándar.
as medidas no campo tamén se adaptan, pois as liñas son distintas, entón márcanse para ese campo, pero basicamente adáptanse os campos de fútbol existentes. Eu estou de acordo co que dis sobre o fútbol gálico, moi divertido, moi interesante. Eu animo a todo o mundo a que vai a YouTube e que busque fútbol gálico, porque realmente os partidos son moi interesantes e moitos deles poden atoparse pois as finales dos torneos irlandeses, do All Ireland, están moitas delas en YouTube, é aí onde eu teño acceso a elas. Entón, Adrián Estévez Iglesias de Pontevedra, quizáis algún día a Croke Park. Xa non teño idade, como espectador, sí, como xogador xa non. Bueno, pois imos falar Manuel de Castro, este libro, Manuel de Castro Handicap, crónica dunha paixón que ven de saír do prelo, aí está outra vez na pantalla. Na editorial Galaxia, por supuesto, é importante ter en conta que Manuel de Castro é unha das figuras principais, non só da historia do Real Club Celta de Vigo, senón tamén do fútbol galego, mesmo diría tamén que do deporte en España. Como xurdiu, Adrián, este proxecto de escribir unha biografía sobre Manuel de Castro, que é o que che atrae a ti especificamente da figura deste persoeiro? Pois hai 3 anos, no 2020, era o centenario da revista Nós. Entón, desde o Consello da Cultura Galega, encargaronme a min e máis a Patricia Arias Chachero, que é secretaria da Fundación Otero Pedrallo, que fixésemos pro álbum Nós, do Consello da Cultura Galega, biografías de persoas que colaboraron na revista Nós. A nómina de persoeiros pois eran os nomes habituais, digamos, Otero Pedrallo, López Cubillas, Risco, etc. E despois outros menos coñecidos, desde Xocas ou ilustradores, pero vin que no listado aparecía o nome de Handicap. O nome de Handicap de Manolo de Castro xa me soaba porque, bueno, eu son centista, entón coñecíao como fundador do Celta. Cando vin a lista de colaborador na revista Nós, acendeuseme unha conexión fabulosa, decía, pero que fai este home colaborando nunha publicación cultural galega universal, digamos, e aí foi onde empecé a tirar o fío. Construí unha biografía para o álbum de Nós, e desde a editorial Galaxia, Francisco Castro, pois viuna e encargoume que fixese unha biografía máis ampla, máis en profundidade, así naceu o proxecto. Cal é a relación de Manuel de Castro con nós? Porque, claro, é coñecido como xornalista, por suposto como persoeiro dentro do deporte, pero que ten que ver Handicap con esa revista tan importante da cultura e do nacionalismo galego? Pois no primeiro número da revista Nós, 1920, nos propósitos, digamos, déixase ben claro que Nós é unha revista de contido de carácter universal. Pode escribir calquera persoa galega, galeguista, pero sobre calquera contido, sobre calquera aspecto. A nivel cultural hai moitísimos campos, a nivel antropolóxico, sociolóxico, etcétera, etcétera. E o deporte tamén ten cultura, porque, o sea, o deporte tamén ten acollida, tamén ten espazo. A colaboración de Handicap na revista Nós, en 1922, é unha crónica da final da Copa do Rei que se dá entre o Real Unión de Irún e o Fútbol Club Barcelona, que se disputa en Vigo, no campo de Coia. Manolo de Castro fai unha crónica dese partido e envía a revista Nós. Coido que é a primeira crónica deportiva en lingua galega que se publica xa máis. Non teño constancia de outra anterior. E así foi como... Entón Handicap escribía en castelán, pero tamén en galego. Diría que ya traduciron, porque non hai constancia de que escribise máis. E despois sí que hubo unha... Bueno, foi a única colaboración que tivo el en Nós, pero despois outro xornalista ourensán sí que mandou 3 crónicas deportivas e penso que tamén foron traducidas, que llas traduciron. Pero bueno, colaborou, enviou unha, tivo que ser consensuado, vaya, tivo que enviala e aceptalo. E a ese aspecto, a relación de Manolo de Castro e o galeguismo, ou se Manolo de Castro podería considerarse un home da xeración Nós, dedícolle un capítulo a ese aspecto.
Pois podemos falar diso, pero mencionabas que eras celtista. Cal é a túa relación sentimental, deportiva co Real Club Celta de Vigo? Que lembranzas tes? Eu teño as lembranzas, por suposto, de ir da man do meu pai pois dende que tiña moi poucos anos, até que non viaxei para os Estados Unidos xa para ficar aquí. Eu non me perdía prácticamente un só partido do Celta en Balaídos. Como lembras ti todo iso? Pois o meu foi unha escolla persoal. Foi aos 10 anos, fun a un campamento en verán a Manzaneda, e ali estaban comezando a pretempada, no ano en agosto do 83, do 93, o Celta. Ola, emocionoume moito velos, fixen ver o Celta. Daquela eu vivía en Cangas do Morrazo, en fronte de Vigo. Ali había bastante celtismo, como, bueno, como en todo o Morrazo, como en todas as Rías Baixas en xeral. Foi ali onde empecé a interesarme. Pois lembro os luns pola mañá lelo o Faro de Vigo, interesarme. Pois non había internet como agora que podes consultar estas cousas. Pouco a pouco pois funme interesando, vendo a historia do Celta, así foi como descubrín quen era Manolo de Castro. E xusto coincidiu que meses despois de facerme centista foi a final da Copa do Rei do 94, que foi Ah, o apoxeo para un neno de 10 anos que, que o seu equipo chegase á final da Copa do Rei era algo apoteósico, e quizáis eso foi o que máis me enganchou posiblemente. eu sempre digo que ese partido foi un dos poucos momentos da miña vida co deporte que me levaron a chorar, porque foi unha noite moi emocionante, pero tamén unha noite que foi moi dura para o celtismo. Sobre todo, ti tiñas pois 10, 12 10 anos, anos, no? 10. Eu tiña un par deles máis e, bueno, pois realmente foi unha verdadeira traxedia para min e lembro que as bágoas corrían polas miñas meixelas sen ningunha dúbida. Pero bueno, Eu teño unha foto desa noite, pois coincidiume de pequeno, enfermaba bastante, e esa noite tiña febre, estaba enfermo, fixen unha foto xunto á pantalla con o meu pixama celeste, coincidir así, vendo o partido cun pano na cabeza, suando. E bueno, non, sempre fun bastante, asumín as derrotas, porque os celtistas temos que asumir bastantes derrotas, entón pois levei no ben, sen máis. e de Manuel de Castro que é o que máis te atraíu nun primeiro momento para decidir escribir a súa biografía? Foi unha persoa apasionante. Intrigábame moitísimo a súa figura, que leva un xornalista vigués a ser correspondente de prensa nas Olimpiadas de Antwerpen, de París, de Ámsterdam, a ir a Italia, a viaxar por toda Europa, a ser árbitro de fútbol, a ser seleccionador da selección galega, da selección española, a ser federativo. Pareceume unha persona multifacética e chamábame moitísimo a atención. Así foi como empecé a indagar, a interesarme, e a verdade é que é unha persoa que dá moito de sí. Eu lembro que, por suposto, está a rúa Manuel de Castro en Vigo, e eu lembro tamén cando era neno co meu avó ir a un bar aí que se chamaba Handicap. Eu non Ajá. sabía moi ben o que tiña que ver con iso, despois, anos máis tarde, pois, evidentemente, atei cabos dinme conta de que se trataba iso, e foi realmente a primeira vez, xa hai moito tempo, na que eu escoitei realmente o nome de Manuel de Castro. Como foi o proceso da escrita e da investigación para escribir este libro? Foi un proceso difícil? Como lembras ese ou como podes describir ese proceso? Primeiro intentei facer unha estrutura de que aspectos me chamaban a atención, para saber como quería enfocala. Nos meus delirios de grandeza pensei en facer unha ficción, unha novela de ficción na cal o personaxe, pois, bueno, facía as súas vivencias, pero desde unha ficción. Pero despois vin que o personaxe era tan grande que non había necesidade de argallar demasiado, simplemente describir a súa vida era apasionante. E nada, tirei de hemeroteca, grazas a Galiciana, que hai moito xornal escaneado, axudoume moito,
El onde máis colaborou foi no Faro de Vigo, entón tamén pois ir moito a ler Faros de Vigos vellos, ver bibliografía previa, e logo tamén pois algunha publicación xa non só sobre el, senón sobre a época. Interesoume moito o aspecto social, cal era a extracción social xa non del só, sino contextualmente do xornalismo vigués, do deporte vigués, de onde viña el, quero dicir, unha persoa que sabía idiomas, que sabía escribir desde novo, interesábame moito as súas orixes familiares, entón tamén tirei dese fío, ir ao registro civil, ver quen era. Entón, pois iso, fun tirando de varios cabos ata ir empatando. O bo que ten é que aínda queda moito por descubrir, porque, bueno, é unha biografía bastante divulgativa, poderíamos dicir, é sinxela que dar a coñecer o personaxe, pero, bueno, quero decir, é bastante, está ben feita, vaya, non é que sexa lixeira, pero sí que din que quedan moitas cousas que investigar, pois desde as orixes, por que, unha persoa da súa extracción social, que, bueno, era unha familia ben, como que lle dá por escribir, cando as orixes, cando os seus irmáns se dedicaron pues, a ser empresarios, a ser enxeñeiros, a ter, bueno, outros campos de interese. E despois, do nacemento do Celta, o tema, bueno, hai boa bibliografía, este ano é centenario, por iso se sacou este ano o libro, é un tema que xa está bastante ben traballado, hai boa bibliografía e axudoume moito iso, xa todo o material que hai escrito sobre o Celta axudoume a investigar, pero tamén se poderían facer biografías dos outros fundadores do Celta, de Pepe Cao, de Barcúa, ainda queda bastante por traballar nese campo. E despois, pois, o que che contaba antes, chamou a atención a súa relación co galeguismo. Entón, interesábame moito o seu perfil político tamén. De que pecoxeaba. Era galeguista, non era galeguista, non deixou moi claro as súas quedanzas políticas, en que sí que era de dereitas. Bueno, despois podemos falar do tema se queres, pero sí que o deixou bastante claro. Era galeguista, digamos, desde un punto de vista cultural, pues, a propia elección do nome do equipo, Celta, das cores, dos símbolos, deixa ben claro que era galeguista, pero bueno, non militante, nunca militou no Partido Galeguista, non teña maior contacto con toda esta xente. O seu perfil humano e político interesábame moito tamén, intentei tirar ese fío. E, bueno, pouco a pouco fui intentando empatar, pois iso, a parte familiar, a parte política, a parte social, a parte cultural, intentei tirar empatar eses fíos. Por suposto, gustaríame achegar a audiencia o libro, que o busquen, que o lean, pero deixabas antes botando a pregunta, e vou facercha. Consideras que Manuel de Castro era un home da xeración nós ou é un pouco exaxerado poñerlle esa etiqueta? Eu diría que sí, voume mollar, vou dicir que sí. Xeracionalmente, coido que sí, porque Vicente Risco, Coivillas, Otero Pedrallo, Castelao, naceron entre o 1884 e 1888. Manolo de Castro insírese nesas datas. Por formación, pois tamén procedían de familias acomodadas, poderíamos dicir, con estudos. Nese caso, pois Manolo de Castro tamén era unha persoa de familia acomodada, bueno, sabía ler, sabía idiomas, e aparte diso está a relación con Europa. Se algo destaca na xeración Nós, e na propia revista Nós, a visión universal de Galicia, e penso que Manolo de Castro tamén a tiña. Castelao fixo viaxes por Europa, Vicente Risco, Otero Pedrallo, Cuevillas, fixeron viaxes de formación por Europa, e Manolo de Castro, pois iso, foi a Bélxica, foi aos Países Baixos, foi a Francia, foi a París, era un home que sabía o que se estaba cocendo de Europa, ao mesmo tempo mantiña relación con América, sabía o que se cocía ali no mundo do deporte, penso que nese sentido sabía que estaba desde Galicia construindo un proxecto para chegar a España, pero tamén para chegar a Europa. Nese sentido sí que empataría con xeración Nós. Cando un... Moito aventurar, pero bueno, móllome
coido que sí. Bueno, por lo que explicas, da a sensación de que, polo menos, dende un punto de vista, non ideolóxico, dende logo, pero, sí dende un punto de vista que ten que ver cos ideais ou coas ideas, culturais, non? Sí que semella, non só cronolóxicamente, senón tamén por certas concepcións das que falas que van máis aló da política, non? Iso de que Manuel de Castro viña dunha familia acomodada, pareceme interesante porque cando un lee a historia do fútbol, que normalmente é un deporte que se espallou con rapidez polas clases traballadoras, polas clases máis pobres, pero realmente naceu nas clases adiñeiradas, non? En Sí, Inglaterra, nas Illas Británicas, bueno, Galiza foi un dos lugares nos que por primeira vez apareceu o fútbol na súa entrada na Península Ibérica. Entón, pregúntome de que xeito xurdiu ese interese de Manuel de Castro polo deporte en xeral, pero polo fútbol en particular, porque el foi un dos primeiros xogadores que xogaban o fútbol en Vigo no Malecón. sí, exacto. O deporte do fútbol chegou a través do mar, polos buques ingleses. Se vemos os apelidos dos xogadores, dos primeiros xogadores, todos eran de familia ben, pois fillos de empresarios do sector da conserva, do sector da construción, era xente acomodada. E bueno, ata comezos do século XX non se estableceu a semana laboral de 6 días, antes traballábase toda a semana, entón non había tempo para o lecer para as xente, para as clases traballadoras. Entón, que podía permitirse xogar, facer deporte, xa non só fútbol, senón tamén ciclismo en tanto que deporte, senón como medio de desplazamento, eran as clases acomodadas. Isto non só pasaba en Vigo, tamén sabemos o nacemento do fútbol en Vilagarcía, quen está tirando do carro un dos familiares de Camilo José Cela, un curmán, que tamén viña unha familia acomodada. En Pontevedra, 3/4 do mesmo, é algo bastante común. Eran, pois, quen podían permitirse iso. Tamén algo moi interesante, os campos de fútbol onde se xoga, que pode ceder unha extensión de case unha hectárea para facer deporte? Pois unha familia acomodada que non ten necesidade de labrar ou o que sexa. Claro, iso ten moito sentido. El escribiu, ademais, en diversas publicacións sobre esa experiencia de xogar o fútbol neses intres iniciais. E nesa época, supoño que sería máis ou menos nesa época na que estaba a escribir como xornalista en revistas como Letras e Deporte, no diario Sprint, pero sobre todo no Faro de Vigo, como comentaches antes. Aí supoño que sería cando Handicap recibe ese pseudónimo ou sobrenome de Handicap. Eu sempre me preguntei iso, por que iso de Handicap, porque para min o de Handicap ten máis que ver co golf que, ca Ajá, co fútbol, non? sí. Pero bueno, evidentemente a lectura do libro falará máis sobre ese tema, pero explicando brevemente por que Manuel de Castro recibiu ese sobrenome de Handicap. Tomouno el mesmo, foi unha escolla voluntaria e, de feito, é posible que, que exista algún texto seu publicado con anterioridade na que usase outro sobrenome. Eso non o podemos saber. O primeiro texto dele identificado é de 1909, tiña 24 anos, xa co nome de Handicap. Non se coñece algún texto anterior, pero é posible que escollese algún outro pseudónimo. Era moi habitual que os xornalistas deportivos escollesen pseudónimos relacionados co deporte. Consime, pois, desde penalti ou, bueno, ben, de memoria non lembro, pero sí que había outros, xa non só anglicismos, tamén había maratón, había moitos que escollían termos relacionados co deporte. O propio Goal, hai outro que se fai chamar así,
E, bueno, son identificativos, son pseudónimos peculiares que xa sabe, o lector, a persoa que vai ler, xa sabe que é un texto relacionado co deporte, porque que é unha persoa que escribe relacionada co deporte. E o feito de que sexa en inglés é moi propio de comezos do século XX, chegadas do, bueno, anglicismos ou estranxeirismos en xeral, entra en relación coas vanguardas que usaban a nivel literario moitísimos estranxeirismos. Tamén co espírito europeísta que falábamos antes tamén entra en relación. E o termo handicap, pois sí, está ligado a varios deportes, está no tenis, tamén na hípica, por exemplo. Non sei de onde tomou, a verdade. Teria que, pois, o mellor vendo na hemeroteca no Faro de Vigo unha anterioridade, a ver se aparece. Sería interesante, algún chamamento a se alguén quere investigar sobre o tema, sería fabuloso. Eu sempre penso no golf cando penso en handicap, porque Tamén. é un vocablo que se utiliza moito nese deporte. E bueno, o que mencionas das vanguardas é moi interesante, porque eu agora estou a estudar a relación das vanguardas e da poesía española co jazz, e tamén aí Ajá. hai, por suposto, moitísimos anglicismos, e cando un lee unha crónica deportiva de comezos do século XX, pois as palabras en inglés no fútbol e noutros deportes aparecen continuamente. No caso do jazz, a palabra jazz band en moitos Ajá. casos referíase ao estilo, á música e tamén á batería. A batería Sí. que se tocaba non era a batería, era o jazz band. Entón, bueno, pois ese é outro exemplo do que comentas. Que tipo de textos escribía nos xornais Manuel de Castro? Eran todos deportivos? Escribía sobre outros temas? Hai algún rasgo específico do seu estilo que se poda salientar? Cando comezou, eran crónicas, principalmente, de eventos deportivos que tiveran lugar con anterioridade. E o estilo é moi encasillado, digamos. Unha crónica de sota cabalo rei. Descripción, este equipo, o encontro transcurriu así, este foi o resultado final, o árbitro estivo ben, estivo mal, etc. Moi sinxelo. Despois sí que foi argallando un estilo propio, recoñecible, e tamén foi pois adentrándose, xa non son en crónicas, senón tamén dentro do campo deportivo, en pois vai ser este evento deportivo, ir alimentando, ir creando expectación no lectorado. E logo tamén intentando influir artigos de opinión sobre o deporte, pois como naceu o Celta? Pois 6 meses antes, Handicap fixo un artigo facendo un chamamento para a fusión do Fortuna e o Vigo. Facían moitos artigos, iso, facendo chamamentos á poboación, ás institucións, sobre como debería ser o deporte, eh, como debería medrar o deporte. Ele era un apaixoado do deporte, entón facía chamamentos. E logo tamén entraba en polémicas, polémicas con outras persoas personalizadas, con outros medios, con outros clubes, con outras institucións, pero eu penso que eran polémicas conscientes tamén para alimentar o interese no electorado. Había rivalidade entre xornais, tanto a nivel local como a nivel galego ou español, e entón un pouco de chicha, bueno, algún insulto, algún desencontro, pois eu creo que chamaba a atención do electorado, entón pois entrábase nese xogo de forma consciente. Falabas antes da súa ideoloxía máis conservadora, máis de dereitas. Iso é algo que se nota nos seus artigos tamén? Sí, de feito, cando son as Olimpiadas de Roma, el defende o Duce, o Mussolini, que xa está no poder, e di que está todo moi ben organizado, que o sistema de Mussolini funciona. Nese sentido, móllase. E despois do 36, é moi complicado analizar a súa posición política, porque non queda outra que posicionarse co réxime, pero bueno, antes do golpe de Estado xa, por exemplo, asiste a algunha conferencia organizada por organizacións de dereitas en Vigo, e as súas relacións sociais tamén son con xente de dereitas,
Sí, móllase nese sentido. E tamén en relación co galeguismo, nunca participou nin coa facción máis de dereitas do galeguismo, pero bueno, sí que el era español, era conscientemente español, defendía tanto a nivel deportivo como a nivel social e político o Estado español, aínda que sen desmerecer o seu galeguismo tamén a todos os niveis. Era, bueno, tiña ese punto de vista e defendía moi fehacientemente. Chegou mesmo a ser seleccionador nacional de España, pero tamén da selección de Galicia. Podes falar un pouco diso? Como ocorreu que chegou a ser seleccionador español e tamén seleccionador de Galicia? Porque, bueno, a selección de Galicia evidentemente ten unha historia que estivo cortada durante moitas décadas, pero nos anos 20 Manuel de Castro foi seleccionador galego tamén. Porque foi un dos promotores da selección galega. A selección española, de feito, nace en parte para ir ás Olimpiadas de Amberes. Entón, el e outros xornalistas promoven que se cree un combinado español para ir ás Olimpiadas de Amberes. Principalmente son xogadores de equipos do norte, porque, bueno, o maior interese porque se mandase un combinado español naceu de xornalistas do norte. Despois tamén había competicións de combinados a nivel de Estado, a selección galega, a selección centro, a selección catalá. Entón tamén el dinamizou que houvese un combinado. De feito, a súa idea era crear, cando creou o Celta, era crear un equipo que representase a Galicia. Era crear un equipo moi grande que representase a Galicia nas competicións a nivel estatal, que basicamente aínda non había liga, era a Copa de España, e logo un combinado que, si, nos anos 20, antes da creación da Copa da Liga de Fútbol, antes da profesionalización, había tamén campeonato de rexións, por iso quería crear un combinado forte. E despois, sí que a selección española chegou máis tarde, como seleccionador, pois nun momento en que hubo baleiro de poder, pero digamos dicir, non había un seleccionador de seu, entón a federación encomendoulle a 3 persoas que se encargasen de facer un combinado. Durante varios partidos, pois estivo el a fronte. Non era tanto un director técnico, un director deportivo, digamos, senón un seleccionador no sentido da palabra, de decir, van estes xogadores, por estas posicións, serían estes xogadores os mellores. Eu non tiña tanto a capacidade de entrenador, era seleccionador no sentido etimolóxico, digamos. Entón a selección de Galicia, cando se fala da selección de Galicia nos anos 20, Manuel de Castro sendo o seleccionador, non hai realmente un componente ideolóxico nesa selección, non hai como unha intención política de ningún tipo, ou sí que hai algunha intención? Home, todo é política, no deporte tamén, pero non, era máis ben dinamizar que existise un combinado galego que participase neses torneos que xa existían, quería que o fútbol galego tivese un bo papel, pero non diría que tiña un contido político. Nos anos 20, durante a ditadura de Primo de Rivera, desde o catalanismo, sí que se utilizaba o deporte como unha ferramenta máis. De feito, a Federación Catalá de Fútbol tiña bastante poder nese sentido, pero desde Galicia non era ese o caso. De feito, tamén había moitos partidos entre Galicia e Portugal, fixéronse varios encontros coa selección de Lisboa, por exemplo, pero era máis ben para participar nos torneos que xa existían, para tomar parte, pero sen carga política. Non diría Sí, que precisamente por así iso era. preguntaba, porque dende outras xeografías sí que había ese componente, entón non estaba para Mm, min claro se en Galiza tamén pasaba iso, tendo en conta, pois, tamén a ideoloxía do propio Manuel de Castro, non? Que ujú. quizáis non tiña tanto que ver con iso. Mm, Pero sí dende un punto de vista cultural, polo que vexo, sí dende un sí, punto de vista de Galiza como un lugar que tiña unha cultura de seu. ujú. Sí, nese sentido, sí. E é curioso que nos torneos, pois, as federacións, pois había a Federación Centro, por exemplo, Castela,
pero despois había Vizcaíña, Guipuscoana, Álava, creo que participaba con Castela, por exemplo. Logo había Asturias e Cantabria, penso. Non era tanto nacionalidades como podríamos comprender ou como correspondencia coas actuais comunidades autónomas ou rexións daquela. Sí que había outra percepción, era conforme se iban formando. Andalucía tamén tiña, de feito, Galicia xogou contra Andalucía, algún partido, logo estaba Levante. É curioso porque a disposición xeográfica era bastante paralela ás federacións que tiña o sindicato CNT, por exemplo, que tiñan delegacións por rexións xeográficas, máis ala de percepcións políticas ou nacionalidades, era pois culturais, de realidades socioculturais, políticas xeográficas. Eh, non respondía tanto a un afán político no caso galego, diría. Falabas antes, Adrián, do centenario do Real Club Celta de Vigo. Estamos a gravar isto no mes de maio do ano 2023. Iso quere dicir que moi pronto, xa xiña nun par de meses, chegaremos a esa data importante na historia do que é o noso clube, o Real Club Celta de Vigo, que se chamou Celta de Vigo a partir do 23 de agosto do ano 1923, que é cando ten lugar a fusión do Real Vigo Sporting Club, do que era directivo, polo que semella Handicap, e o Real Club Fortuna. E aí é onde nace, esa é a data de nacemento do Real Club Celta de Vigo. Gustaríame falar, xa que estamos neste momento histórico para o Real Club Celta de Vigo, sobre cales foron as razóns desta fusión destes dous clubes e tamén cal foi o papel de Handicap, de Manuel de Castro nesta fusión, que sería unha fusión que daría lugar a un dos equipos máis importantes, xa non só de Galicia, senón pois do noroeste de España. Sí, iso, había campeonatos regionais, había a Liga Galega, participaban tanto Fortuna como o Vigo Sporting, estaba bastante disputado tamén co Deportivo da Coruña, ocasións tamén outros equipos, pero Handicap tiña a idea de que a nivel estatal, bueno, chegar a final da Copa un ano o Vigo Sporting, pero bueno, fora un caso extraordinario que houvesa poucos equipos anotados, igual que no torneo de España que gañou o Deportivo da Coruña, tamén había poucos equipos anotados, pero enfrontarse o Athletic de Bilbao, o Real Madrid, o Fútbol Club Barcelona, o Racing de Santander, para enfrontarse aos grandes equipos era necesario ter un equipo moi grande, iso que representase o fútbol galego. A súa intención era crear un equipo que representase a Galicia nos torneos estatais. Comprendía que tiñan que, polo menos, os dous equipos vigueses fusionarse, xuntar forzas. Tamén desde un principio tiña claro que había que construir un campo grande que acollese moito público, que acollese moitos eventos deportivos, que para acadar esa forza era necesaria a fusión. Entón, promoveuna de forma moi vehemente. Tamén era federativo, ele estaba na Federación Galega de Fútbol, porque era directivo, e desde aí tamén intentou promover a fusión, finalmente levouse adiante, os dous equipos, bueno, viron que realmente era o mellor, e así foi. Foi o propio Manuel de Castro, a lo menos un dos que elixiron o nome do Celta de Vigo, que despois sería Real Club Celta de Vigo. Tivo que ver tamén coa insignia, con todo, todo iso ten que ver con estes homes que se xuntaron nese momento para crear, para fusionar dous clubes e facer un novo clube. É dicir, o Real Club Celta de Vigo chámase así debido a Manuel de Castro? Fíxose unha enquisa, pero Manuel de Castro sempre defendeu iso, que tiña que ser un equipo que representase a Galicia, entón querían que desde o propio nome que fose xa un propio símbolo o nome. Entón fíxose unha enquisa aberta na cal os lectores do Faro de Vigo podían facer propostas, escolleronse varios. Breogán tamén era outro dos que se barallaron, logo había tamén
Club Atlético, Club Olímpico, creo recordar, pero Breogán e Celta foron os dous que bueno, máis se valoraron porque asociábanse xa con Galicia. Os dous, tanto o Celta como o Breogán, teñen herdanzas do romanticismo, do celtismo, que naquela época estaba moi en boga, que, bueno, ahora podemos máis ou menos cuestionar desde un nivel historicista, pero sí que está bastante claro que representan Galicia, por eso se escolleron, igual que tamén se escolleu o celeste, bueno, a primeira cor, e igual que despois se lle agregou a Cruz de Santiago porque se consideran elementos moi representativos de Galicia. Esa era a idea. E para engadir a Cruz de Santiago hubo que gañar un torneo tamén. Efectivamente, sí, non foi, bueno, primeiro era os dous Cs, a coroa pois viña herdada do, dos equipos da fusión e despois sí, gañouse o torneo e xa se engadiu, igual que algúns equipos ora levan estrelas, despois de conseguir torneos, pois está ben poñer en valor iso que o Celta leva a Cruz de Santiago despois de hacerse campeón. Claro, por desgraza o Celta non ten estrelas por gañar torneos, pero a lo menos De ten momento. esa de momento, pero a lo menos ten esa moi fermosa estéticamente tamén Cruz de Santiago que fai que o escudo do Celta realmente sexa un escudo diferente e moi especial. Sí, o Racing de Ferrol tamén ten un similar. E é curioso, bueno, sería moi interesante, chamo a xente de Belas Artes ou outros campos, facer un análise dos escudos de clubs galegos de fútbol, ver como despois foi deixando pegada tamén, pois hai diversos clubes que a levan, algúns clubes son porque son de parroquias que teñen a Santiago na súa advocación, entón se levan a Cruz de Santiago, pero outros pola pegada que deixou o Celta no deporte galego. Sí, e despois o Breogán pois serviría para poñer nome a un equipo de baloncesto que está xogando Tamén, agora na Liga tamén ACB. xoga de celeste, por certo. Tamén, efectivamente. Falabas do estadio de Balaídos, semella que Manuel de Castro tivo tamén un papel salientable na construción, bueno, non é que el construíse o estadio, pero pero sí que o promoveu, e eu atopei unhas palabras escritas polo propio Manuel de Castro, penso que no Faro de Vigo, que traducín o galego e que din: todo vigués, todo galego debe sentirse hoxe fachendoso coa inauguración do seu estadio de Balaídos, o soño dourado de todos xa se plasmou na máis fermosa das realidades. Bueno, estas son verbas do propio Handicap no ano 1928, cando se inaugurou o estadio de Balaídos. Cal dirías que foi o papel de Manuel de Castro na promoción da construción deste estadio? Estaba buscando unha foto agora. El, bueno, antes o Celta xogaba no estadio de Coia, pero o estadio de Coia, pois iso, era terreo cedido por directivos dun club, porque antes o Fortuna e o Vigo xogaban en Coia e en Bouzas, pero había necesidade de crear un campo grande bueno, que fose non cedido, sino en propiedade. En principio creouse unha empresa, a Sociedade de Balaídos, que xestionaba o campo, que non era de man do Concello, como agora, e iso dinamizouse, el decía, todo vigués debe sentirse fachendoso porque era, bueno, era un proxecto bastante colosal, a verdade. Pensamos que era 1928 e era un edificio bastante grande. Quería ensinarche unha foto, non sei se aprecia. Aquí é un prado, están varias persoas, este handicap que está mirando, e isto que hai no chan son os planos de Balaídos. Antes da súa construción está o arquitecto, están distintos directivos, están vendo os planos do estadio de Balaídos. Está Ricardo Mella, bueno, hai varias persoas. E logo quería ensinarche outra foto, despois atoparei, pero sí, o que quería dicirche era iso. Bueno, aquí no libro tamén aparece o anteproxecto do estadio de Balaídos, todas as instalacións, e foi un proxecto bastante ambicioso, pero bueno, saiu adiante, despois pois, o estadio tivo diversas vicisitudes, ampliouse pro Mundial de Fútbol, ahora se levantándose e tal, pero sí que penso que é un emblema da cidade, se cadra. Sí, É diso non curioso hai porque duda ningunha.
Precisamente a crónica que mencionaba antes, que fixo Manolo de Castro para a revista Nós, foi un partido que se disputou en Coia, que foi a final da Copa de España, sí, era a Copa do Rei en 1922, xogaron o Real Unión de Irún e Mailo Fútbol Club Barcelona, co cal podemos ver que o campo de Coia tamén tiña moita importancia xa daquela. Ora, pois, xa hai un supermercado nese terreo, pero no seu momento acolleu tamén partidos de preparación da selección española, antes de iren a Antwerpen en 1920, tamén xogaron algún partido ali en Coia, e acolleu tamén outras probas deportivas, de atletismo, de ciclismo. Era tamén un recinto moi importante. Bueno, ahora xa non existe, afortunadamente hai fotos, hai registros, pero xa che digo, era un terreo privado e era necesaria a construción dun campo que acollese, pois iso, moitas probas deportivas. Porque ademais de fútbol, no ano 36, Balaídos acolleu unha etapa final da Volta Ciclista a España, que tamén promoveu Handicap, que a Volta Ciclista a España chegase a Vigo, porque el tamén foi federativo da Federación de Atletismo, promoveu moito o ciclismo, era un dinamizador a moitos niveis. Sí, é interesante porque o estadio de Balaídos hoxe en día pois, se utiliza sobre todo para os partidos do Celta, ás veces xoga o Celta B aí tamén, despois hai concertos de cando en vez tamén, pero ao longo da súa historia xogouse o hóquei, houbo atletismo, houbo fútbol, penso que mesmo rugby, non estou seguro desto último, pero bueno, Non sei. hai moitos deportes que sí que se presentaron no Estadio Municipal de Balaídos. Sí, a idea era esa. Bueno, naceu como unha empresa, entón había que sacar rendibilidade económica e iso, pois, buscábase multitude de eventos. Bueno, pois, o campo machacábase, pasa o río Lagares por o lado, entón tampouco a nivel arquitectónico quizáis non é a mellor zona, pero eran terreos que estaban disponibles. Unha fricada, a ti como filólogo quizás che guste, é a etimoloxía do topónimo, Abelaídos, é porque era unha zona chea de abeleiras, de árbores que dan abelás. Quizás sería interesante como un chamamento desde aquí ao Concello a que plante unhas abeleiras por ali para recordar a orixe do pitónimo. Quero decir que é un terreo que, bueno, está construído ao lado do río e aproveitouse para levar ali multitude de xente a multitude de eventos, xa che digo, desde probas ciclistas, hockey tamén había, efectivamente, tamén se fala no libro das orixes do hockey, e dentro dos concertos, para min a foto máis espectacular dun concerto en Balaídos foi un que houbo no ano 90, no que actuou Madonna cunha camiseta do Celta. Sí, Esa sí. foto é fascinante. Eu non estaba ali, como tampouco estiven no dos Rolling Stones, porque non estaba en Vigo nese intre, Ajá. pero lembro, por suposto, o moito que se falou diso e as fotografías, por suposto, tamén. Eran terreos municipais ou eran terreos que houbo que alguén doou para construir o estadio? Mercáronse, constituíuse a sociedade, pois vendéronse accións como unha sociedade calquera, entón hubo que mercar os terreos, iso, como eran terreos baldíos por estar ao lado do río, eran baratos, eran prados, entón pois iso mercouse ali, tampouco tamén estaba a Nuestra Radio, digo antes era máis reducido, non estaba a Zona Franca, etcétera, pois sí que xa foi habendo vivendas para lá, pero iso, mercouse unha zona a Nuestra Radio, baldía, barata, poderíamos dicir. Constituíse a sociedade, vendéronse accións, tamén para facer as obras, pois construído por zonas, e nada, así se foi medrando, con cantina para rentabilizar desde o principio, como que era lugar, así foi nacendo. De ser xogador nos comezos do século XX pasou ben axiña a ser directivo, ti falaches da Federación de Atletismo, tamén da Federación de Fútbol, e tamén foi árbitro. Eu son árbitro no meu tempo libre, aquí nos Ajá. Estados Unidos, árbitro partidos da Liga Estatal de high school, middle school, de institutos, ¿no?
Ajá. Bueno, isto de saber que foi árbitro tamén gústame especialmente. Isto foi algo que el decidiu facer, foi algo que estaba dentro do que precisaba facer por ser directivo destas federacións, arbitrou algún partido importante, sabes? Que se sabe de él como árbitro? Mira, vou ensinar primeiro unha foto. É unha mágoa, este é unha foto do arquivo Pacheco, non enfoca moi ben. Ben, ele é o do medio, a foto está danada porque é unha placa de vidro, ele é o do medio, está vestido de árbitro. Eh, sí, el pertenceu, estaba federado no colexio de árbitros, tiña o recoñecemento como árbitro oficial, sí que tiña o criterio de non facer crónicas dos partidos que el arbitraba, nese sentido era neutro, aínda que algunha vez sí que arbitrou, non sei se foi, digo, Sporting mesmo, arbitrou algún equipo do que el era directivo, pero bueno, as críticas din que foi bastante neutral. Despois bastantes amistosos. Coido que foi quen arbitrou o partido inaugural en Balaídos, de feito, se recordo ben. Bueno, el federouse porque falabase, comezou, non teño constancia ao 100% de que xogase, pero diría que sí, os seus irmáns sí que xogaron, Bundio e Fernando xogaban, eran directivos tamén, e a maior parte dos xornalistas de principios de xornalistas deportivos eran tamén deportistas, entón é moi probable que el tamén xogase. E tamén eran árbitros en parte porque alguén tiña que facelo, pois empezaron, despois sí que xa federáronse, sí que había uns criterios, etcétera, pero sí que cando naceu, nas orixes, pois arbitraba calquera, ou se había un partido en Pontevedra, pois mandaban alguén de Vigo, se había un partido en Vigo, mandaban alguén de Compostela, etcétera, pois era unha persoa que coñecía bastante ben as normas, entón pois mandaron, no? Sí que estivo como árbitro en diversas competicións. Ainda que, claro, tiña un perfil de directivo, tiña un perfil de xornalista, sí que hubo certa polémica sobre o seu rol, ainda que, bueno, sin máis, nunca hubo unhas críticas excesivas, eu coido que sería bastante neutral, diría. También mencionaches antes que él estuvo en varios Juegos Olímpicos, ¿no? En Antwerpen, en diferentes lugares. Supoño que estaría ali como xornalista, en parte ou en todo, ¿no? Sí. Que exemplos temos, que constancia temos do seu paso por eses eventos deportivos de grande importancia a nivel mundial? Foi a 3 Olimpíadas. Estivo primeiro en 1920 en Antwerpen, en Bélxica, logo en 1924 en París, en 1928 en Ámsterdam. Falo de memoria, pero creo que foi así. Logo así, no, perdón, no 28 foi en Los Ángeles, entón non puido ir, quedaba Moria de Desmán, e no 32 xa foi en Ámsterdam. E logo no 36 eran en En Berlín. Berlín, pero non estaba o forno para bolos, xa esa non foi. E logo xa as seguintes, pois, viñeu a Segunda Guerra Mundial, tampouco puido ser. Non foi a primeira Copa do Mundo de fútbol, que foi no 1930, pero foi en América, En quedaba Uruguay, lonxe, sí. efectivamente, pero sí que foi a Roma no 1934. A París no 38 non foi porque tampouco estaba a cousa para bolos. A experiencia increíble. En 1920 foi como enviado do Vigo a Bélxica, cubriu os eventos de fútbol e de atletismo, porque non era como agora que as Olimpiadas se concentran en 20 días, multitud de disciplinas, sino que había fútbol, torneo de atletismo, torneo de esgrima, o que fose. Entón, el cubriu o de fútbol, cubriu tamén o torneo de atletismo, porque lle coincidiu. As crónicas, pero claro, correos daban en chegar, entón mandaba unha crónica moi sutil, telegráfica, poderíamos decir, e logo mandaba a extendida, que chegaba 3 días de atraso. E vendo no Faro de Vigo, pois como iba dando as crónicas, e tamén, tendo en conta, era a primeira vez que se organizaba un gran torneo de fútbol, entón tamén era un pouco caótica. De feito, en 1920, o combinado español acadou a medalla de prata, a pesar de que foron eliminados en cuartos de final, pero despois fixose un torneo de repesca e por iso conseguiron a segunda medalla. Entón,
Manuel de Castro dixe, bueno, España xa está liberada, vou ter que marchar en breve, pero de repente viu que tiña que seguirse a cubrir o resto, pois improvisando un pouco, e o humano tamén é moi interesante ver como eran as viaxes, porque conta un montón de anécdotas de, bueno, do que supuña para alguén de 25 anos ao estranxeiro, alucintou a primeira vez que montou en avión, como axudou a Zamora, ao porteiro, porque Zamora era un pimpín, era un neno, non día entón, pois, como axudaba con diversas cousas, xa non só as crónicas deportivas, senón a nivel humano, é moi interesante ver as súas crónicas, que despois plasmou nun libro. El chegou en agosto, e tomou un mes sabático, non hai crónicas no Faro de Vigo del, para escribir un libro sobre as súas vivencias en Amberes. E é fascinante. 4 anos despois fixo o mesmo. Foi a París e escribiu outro libro sobre a súa estancia nas Olimpiadas. E son dous libros moi interesantes. Do primeiro teño sorte de poder contar con un exemplar que atopei de segunda man. Do segundo, do de París, non, tiven que ir a consultalo ao Gaiás, a Biblioteca de Galicia, e que son fascinantes. Ia preguntarse precisamente se escribira algún libro ou non, pero xa vexo que ao menos escribiu dous. Sería un proxecto interesante reeditar eses libros, Sí. aunque non estean escritos en galego, pois unha reedición de dous libros que seguramente por ser libros escritos nos anos 20, pois o copyright xa probablemente non Ah, exista. iso, bueno, pasan 80 anos despois da morte do autor, entón como Handicap morreu no 44, dentro de 2 anos pasarán a estar libres de dereitos, pero, bueno, xa non queda nada, podes ir preparando as edicións. Sí, de feito no libro fago un chamamento a isto, xa non só a que se rediten os libros, senón moita prensa deportiva que non está reeditada. Do Faro de Vigo sí que se pode consultar a hemeroteca en digital, pero de moitos xornais deportivos da época hai que ir ou á Fundación Penzol ou a determinadas bibliotecas, sí que sería moi interesante que se digitalizase e que se documentase, porque, bueno, está pouco traballado ese campo tamén. Daría Para ir para... rematando, Adrián, a min tampouco quero facer que esteas aquí moitísimo tempo máis, pero eu estou a pasalo moi ben porque é unha figura que me interesa moito, esta de Manuel de Castro Handicap. Claro, estamos a falar sobre todo de Manuel de Castro nos anos 20, comezos dos anos 30, pero entre o ano 1936 e 1939, por suposto, ten lugar en España a Guerra Civil española e gustaríame saber tamén un pouco cal foi a situación de Manuel de Castro durante eses difíciles anos da Guerra Civil Española. Evidentemente, el era máis conservador, era máis de dereitas, pero pregúntome cal sería o seu periplo por eses anos da Guerra Civil. Sí, xa o pouco golpe de Estado foi en xullo, desde un principio a prensa de Vigo foi tomada polo movimento, entón, pois, nun intento de normalizar a situación, seguía habendo crónicas de partidos deportivos. É curioso ver como durante os anos da Guerra Civil había xogadores do Celta de Vigo que estaban na fronte, tamén pasaba ao revés. No Celta xogaban militares de fora de Vigo que estaban destinados en Vigo, eran futbolistas, entón xogaban aquí. Unha situación similar xa se vera a principios dos 20, cando a Guerra de Marrocos, de futbolistas do Celta que van a Marrocos. Retomando da Guerra Civil, ele é unha das persoas que o movimento selecciona en Vigo para a censura, para intervir correo, así, un día por semana, cada mes, creo que é, ten que ir ao correos para ver cartas. E aparte tamén se reflexa no Faro de Vigo, aparece listaxe de persoas que colaboran facendo doazóns económicas para o Exército Nacional. E algo que me impresionou moito foi ver Manuel de Castro doazón para Burgos de 3 medallas de ouro olímpicas, dunha insignia de ouro e brillantes do Celta, bueno, aparte de moedas, que eso non é tan simbólico, pero sí a nivel simbólico iso, as 3 medallas, que son das 3 Olimpiadas as que foi,
e a insignia de ouro brillantes do Celta, que acabaron pois fundidos en lingotes en Burgos posiblemente. Chamou a atención iso. Sí que desde o principio el colabora como e depois sí que foi un dos membros da Asociación da Prensa de Vigo tamén. Unha curiosidade, non me facer spoiler, el morreu no ano 44, xusto un día que estaba Franco en Vigo, porque viña a Balaídos a facer bueno, había un evento do Frente Nacional de Juventudes en Balaídos, viña Franco, e ese día morreu handicap no Areal, atropelado por un tren, en tráxicas circunstancias. Sí, saía dunha exposición, polo que puiden ler, preto do Areal, e aí ocorreu a traxedia. Antes de falar dese intre, cal foi a relación de Manuel de Castro co réxime nos poucos anos que viviu despois da Guerra Civil? Porque a Guerra Civil rematou no 39 e el viviu pois uns 5 anos máis, ata o ano 1944. Xa dixeches que tivo que ver coa censura, que tivo que ver co xornalismo en Vigo nesa época. Sábese algo sobre o que el pensaba do franquismo ou deste novo réxime? Como foi bruxuleando esas cousas neses últimos, que el non sabía que ian ser os derradeiros anos da súa vida, claro? Nese sentido, as únicas crónicas son deportivas, meramente deportivas. Mesmo durante os anos en que ainda había conflito no resto do Estado, en Vigo pois había deporte federado, afeccionado, había fútbol afeccionado, e incluso no ano 38 falábase da selección española de fútbol de organizar algún torneo contra Portugal, ou xa despois no 39 xogou algún partido contra a Suiza, mesmo contra Francia, penso. Só se falaba de deporte, el só falaba de deporte. Sí que, pois, cando o Celta debutou en primeira división, iso formaba parte da normalidade, da cordialidade que o Estado vendía. Entón, pois, nese nivel, pois, el falaba de deporte acomodada a situación que había, vaya. Non se mollou en ningún momento. Falabas tamén de que en artigos de anos anteriores fixo algún comentario sobre Mussolini. Hai algún comentario sobre o nazismo en particular? Algo que tivese que ver coa Segunda Guerra Mundial? Ou diso tampouco falaba? Non me pareceu, e de feito, antes das Olimpiadas de Amberes, de Berlín, que estiven vendo, e falábase diso, falábase de que iba a ser un grande evento deportivo, o Reich quería facer un grande evento para mostrar a grandiosidade do Imperio Alemán, pero, bueno, vendíase iso como un grande evento, había moita carga simbólica e política na organización das Olimpiadas de Berlín, pero non se falaba moito de política nin da situación. Os artigos eran meramente de deporte, pois, que se, de América vai vir tal combinado, ou, bueno, España xa dixera que iba a boicotear, que non iba a ir. Falábase da organización das Olimpiadas Populares en Barcelona, que era a alternativa. Iba a ir o Iriña, de Pontevedra, iba a ir representando a Galicia, as Olimpiadas Populares, pero falábase só a nivel deportivo, nese caso. Nunca hubo, nin cando chegou a República, por exemplo, nos anos 30, tampouco hubo moita opinión al respecto, simplemente, pois, o mundo deportivo seguía adaptándose aos tempos, ou mesmo antes ca ditadura de Primo de Rivera, nunca hubo, ou que sei eu, cando antes era a Copa do Rei, despois pasou a ser a Copa da República, tampouco hai comentarios ao respecto. 27 de agosto de 1944, pois prácticamente o aniversario, un dos aniversarios do Celta, non? Porque o Celta foi o 23 de agosto, el morreu o 27 de agosto dun xeito realmente tráxico, atropelado por un tren cando saía dunha exposición. Eu cando lín iso pensei, bueno, vai a xeito de morrer. Que pasou realmente? Penso que
a audiencia debe ler o libro para saber máis, pero é que é un xeito tan extraño de morrer que case semella de película, non? A exposición inaugurábase o día seguinte. Foi na noite do sábado ao domingo, sobre a 1:30 da mañá. El escribira ata tarde para que saíse no Faro de Vigo do cedo, e foi ver as instalacións da exposición que se iba a inaugurar o día seguinte. Iba a inaugurar tamén Franco. Era a primeira exposición internacional de pesca que promovera o gobernador civil da provincia. Despois tivo continuidade esta exposición de pesca de Vigo, converteuse nun evento multitudinario e celebrouse no Areal. E polo Areal discorría o tren do peixe, que saía cedo levando peixe cara a meseta. Sobre a 1:30 da mañá, pois quedoulle un pé enganchado nos raíz do ferrocarril, non deu saído e ali quedou. É curioso que dous dos seus irmáns tamén foron atropelados, un faleceu atropelado e outro tivo un accidente moi gordo. Bueno, dá unha situación bastante tráxica, porque, bueno, el tiña 59 anos, ainda lle quedaba a trayectoria xornalística e moita trayectoria vital, por suposto. E así foi. De feito, a súa última crónica é unha crónica aberta. Diría, o normal sería que o martes houbese tamén unha crónica súa, pero aí quedou unha mágoa. Cales foron as repercusións da súa morte? Supoño que, como era unha persoa tan coñecida, que tiña tantos contactos, que foi tan importante en moitos eidos, pois supoño que habería unha resposta importante a esta traxedia. Sí, ao pouco tempo inaugurouse un monumento ao lado de Balaídos, que ainda está hoxe presente. Nada, pues, deuselle o seu nome a unha rúa ali preto, e fíxoselle unha homenaxe. Hai algunha foto do seu fillo e a súa filla poñendo un ramo de flores dentro do busto, fíxose un partido de homenaxe. Era unha persoa moi querida polo viguismo, poderíamos dicir, porque, bueno, as súas crónicas, pois xa estivo 35 anos escribindo de deporte, o seu nome xa era coñecido, era un gran defensor do Celta. Foi unha mágoa, 4 anos despois da súa morte, o Celta chegou á final da Copa do Rei por vez primeira, non puido vivir, que era unha das cousas que el desexaba, que houvese un equipo que aspirase a un trofeo. Sí que puido disfrutar do Celta en primeira división, pero non da disputa dun torneo. Pero bueno, sí, o seu legado quedou e prova diso é que pois case 80 anos despois da súa morte seguimos a falar. Esta é a mellor homenaxe que lle podemos facer. Hai algunha cousa que descubriches sobre el que fose especialmente salientable ou sorprendente? Algunha cousa para rematar que quixeses compartir? Bueno, chamoume a atención, pois iso, das doazóns que fixo durante a Guerra Civil, bueno, que era normal, pero sorprendeume o detalle ese das medallas e da insignia, chamoume a atención. E chamoume moito a atención como conxugaba a súa vida familiar, é un home moi familiar, se a súa familia así o dicía, como conxugaba coa súa paixón, que era o deporte. E, de feito, na súa lúa de mel, foron cara ao Porto para coller un barco e el aproveitou, non daba puntadas en fío, aproveitou para ver un partido no Porto e foron a París e ali tamén viu algún partido, mandou algunha crónica deportiva desde París, aproveitando a estancia coa súa señora, pero sen deixar de lado o deporte. Pareceume, bueno, sen deixar de lado a familia, a paixón non era capaz de deixala. É unha mostra de que o deporte era para el algo increíble. De feito, a Semella súa un home que se vivise na época de internet e as plataformas digitais estaría constantemente Sí, pegado sí, sí, ao sí, deporte, non? totalmente. E de feito a súa filla hai algunha foto moi fermosa entregando un ramo de flores ao gañador da etapa da Volta Ciclista a España, que foi a Coruña a Vigo, e quen entregou o premio foi a filla de Handicap. Cal sí que iso que implicaba pois a súa familia que transmitía a súa paixón. Pareceme tamén un detalle fermoso. Ti tiveches a oportunidade de estar en contacto con alguén da súa familia cando estabas a escribir o libro ou non? A súa filla e o seu fillo xa morreran,
tive en contacto cun neto, no, perdón, cun sobrinho neto, porque un irmán de handicap estivo no País Vasco, e un seu fillo, socio do Atlético de Bilbao, pois si, estiven en contacto con el, moi majo, moi agradable, e transmitiume iso, a paixón que puña sempre. Tamén eran tres irmáns, handicap e dous outros irmáns, que tamén foron directivos, foron moi apasionados, tamén colaboraban os outros dous en prensa, era algo, bueno, a nivel familiar está moi metido o deporte. Esa foi a conclusión a que cheguei. Sí. Cales foron os aspectos que che pareceron máis difíciles no proceso de investigación para escribir este libro? Porque semella que moitas das cousas tiveches acceso, mesmo algún dos libros que el escribiu, pero houbo algo que foi especialmente difícil? Fixo maior ilusión, non foi especialmente difícil, pero fixome moita ilusión foi ver o certificado de nacemento, porque antes, cando empecé con el, as fontes non se puñan de acordo coa data de nacemento. Non tiña moi claro cando nacer a handicap. Entón fun ao registro civil, pedín o certificado de nacemento e fíxome ilusión conseguilo. Dificultades, pois ir á prensa, localizar prensa de época, claro, moita non está digitalizada, non podes buscar palabras, tens que ir vendo todas, o cual tamén é apasionante, porque vas descubrindo outras cousas que non teñen relación directa e que son moi interesantes. Pero, claro, difícil, máis que difícil, non foi un reto, foi apasionante para min facelo, entón quedo contento co proceso. Tes algún proxecto do que podas falar que poidas partillar coa audiencia? Algún outro libro nun futuro que podamos agardar con interese? Ahora estou con investigación que, bueno, non é urxente, estou vendo por que os campos de fútbol da provincia de Pontevedra, analizando os seus nomes, a toponimia dos campos de fútbol da provincia de Pontevedra. Ver se existe un criterio porque os campos da costa hai moitos que se chaman o Bao, a Xunqueira, a Gándara, porque se construían neses terreos, ou porque no interior se chaman Chan de algo, ou Castro, ou por ver como se repiten os nomes de campos de fútbol. Pois estou no proceso de momento de catalogación, de ver cales son, e despois pois irei analizar un por un cada nome e vendo cales son os que repiten. Niso é no que estou agora. O libro é Manuel de Castro Handicap, Crónica dunha paixón, publicado pola editorial Galaxia de Vigo, e aí di 100 anos do Real Club Celta de Vigo tamén na cuberta do libro. Eu sempre pensei, Adrián, para rematar, que libros sobre deporte, libros sobre a historia dos clubes, o Deportivo, o Celta, outros clubes galegos, poderían ter un certo recorrido. Cheguei a falar con algúns editores preguntándolles por que non había máis libros. Ti que pensas sobre ese tema? Hai un mercado para este tipo de libros? Porque se publicasen máis libros deste estilo, eu, sen dúbida, leríalos todos. Eu coido que hai un nicho. E tamén, bueno, neste caso, é un libro que fala moito de como era Vigo da sociedade. Fala moito a nivel social. Por que naceu o Celta, como naceu o Celta, por que handicap, como era o xornalista nos anos 20. E a min ese é un aspecto, o aspecto social do deporte é algo que me interesa moitísimo, entón penso que sí que tería acollida como deporte dun equipo de cidade non é o mesmo. O fútbol en Vilagarcía de Arousa dá para libro. O fútbol no Morrazo, aí hai moita chicha, ver como O naceron balonmán no Morrazo. o balonmán no Morrazo, por que se dá aí, sí, ou o hockey na Coruña. Hai temas relacionados co mundo do deporte, ou que sei eu, o remo en Boiro, por que? Sí que dá moito de sí, se lle dá un pouco de chicha. Non, ás veces os libros de deporte pecan, segundo o meu punto de vista, en ser moi fríos, en ser tabos estadísticas frías. Datos. Pero, sí, pero se fai unha lectura amena en profundidade, penso que que hai moita chicha. O deporte a nivel social e a nivel político mesmo, penso que ten
moita chicha. O ciclismo tamén, o ciclismo en Ponteareas, joder, pues, dá para moito. Entón, animo ás editoriais que publiquen. De feito, o libro este é o primeiro dunha colección que saca Galaxia, que se chama O Noso Deporte. Xa hai algún máis que vai sair, que vai falar das pioneiras, das mulleres pioneiras do deporte. Nos últimos tempos están saindo cousas. Na Coruña saiu a editorial Menino Morreu, que fala dos campos do fútbol. Penso que sí que vai, sí. Pois eu dende Animo. aquí, dende Jackson, Tennessee, eu súmome a ese chamamento. Estarei moi interesado en saber que outros libros sairán do prelo de Galaxia dentro desta colección O Noso Deporte. Do que falamos hoxe é a de Manuel de Castro Handicap, Crónica dunha paixón, e o noso convidado foi Adrián Estévez Iglesias. Anímovos a que vos acheguedes a libros deste estilo. Se sodes do Celta, pois aínda máis, pero mesmo se non sodes do Celta, se vos interesa a historia de Galicia, se vos interesa a historia de Vigo, este é un libro moi necesario, e quero darte as grazas, Adrián, por telo escrito e tamén por partillar este tempo connosco aquí no En Vez da Páxina, na miña canle de YouTube, Antón GF. Adrián, moitas grazas por estar aquí hoxe. Un placer, moitas grazas a ti pola acollida. Agardo que sexa a primeira de outras ocasións, que dentro dun tempo podamos volver a falar de outro libro sobre deporte. Pois Moitas grazas. iso agardo, estaremos en contacto e anímote a que continúes con estes traballos de investigación e de escrita de libros interesantes como Manuel de Castro Handicap, Crónica dunha paixón, publicado por a editorial Galaxia en Vigo. Este foi un novo episodio do En Vez da Páxina, nesta ocasión en galego. Son Antón García Fernández, meu e tamén de Adrián e o copyright deste vídeo, que se gravou en directo entre A Coruña e Jackson, Tennessee, e aquí nos Estados Unidos de América, no mes de maio do ano 2023, e moi pronto, moi axiña, poderedes ver este vídeo e escoitalo na miña canle de YouTube, Antón GF. Se tedes algún tipo de comentario, pois deixadeo pola parte de baixo deste vídeo e nos responderemos a calquera destes comentarios, porque o tema Manuel de Castro Handicap, o Celta de Vigo, o fútbol, o deporte en Galiza é un tema verdadeiramente interesante. Grazas por estar aí, grazas por calquera comentario, e até a vindeira ocasión na miña canle de YouTube, Antón GF, no En Vez da Páxina. Grazas de novo, Adrián. Alviño.